¿qué tal? ¿Cómo andades? Que nos vais en sintonía, estamos. Hola, ¿qué tal? Estamos no programa número 123, 123 de Recuncho Gamer Podcast. Outro martes máis na canle de Twitch de Recuncho Gamer. Un saludo a toda a xente que nos estés vendo ahora en directo. Como andades por aí? Oxe, xa hai xente así menos habitual como Retro Life Game. Está tamén os Xerxes por aí, Marcianitos, ainda non está Farún, pero estará. Tamén un saludo a toda a xente que andades tamén no YouTube, Spotify e iVox de Recuncho Gamer, tamén seguindo este programa de hoxe. Hoxe falamos de beaten ups, que é o que escolleu a xente do Patreon. Xa sabedes, patreon.com/Recuncho Gamer, onde nos podes botar unha man para seguir aquí facendo cousiñas sobre videoxogos e de paso pois escoller algúns dos programas próximos. En breves, pois máis escollas. Quen temos hoxe nun dos momentos máis icónicos dun beaten up, que selecciona personaxe, pois hoxe personaxe que estamos. Eu, personaxe, sou de Gordillo, e hoxe anda por aquí tamén Lara, que estamos. Lara, estás. Estou. Personaxe número 2. Personaxe número 2. Pois ben. Só vamos falar dunha cousa que eu nunca estou de acordo como meter este xénero. Como ser violento, dis? Bueno, ser violento eso está ben, eso non ten problema. Opinións ao respecto, Ángela Triana, que ten moi boas. Sempre a favor da violencia non xustificada. Moi ben. Non está justificado os chistes de John moitas veces, que tal moi boas, John, a mí. A mí pareceme moi ben o cuestionar os xéneros, pareceme unha cousa moi importante na sociedade en que vivimos. E quero aclarar que este xénero de xogos que se chama beaten up e non beaten down, porque hai que baternos de arriba e non nos de abaixo. Moi ben. Hai que acabar coa presión. Moi ben. Hasta aquí un momento reivindicativo. Xa están aquí, eso, están Xerxes poniendo os rótulos, P1, P2, P3, NPC. Son amigos. No. Vale. Xerxes, como sempre, desde o cariño e o respeto. Pode ser. Pois hoxe falamos eso, de beaten ups. Estivemos por redes sociais @RecunchoGamer, Instagram, Twitter, Blue Sky, en TikTok non puxemos esta semana porque, en fin, pero pudestes votar nunha enquisa que está xa pechada, porque senón teño que andar movendo os marcos aquí, non é plan, nunha enquisa que está xa pechada, cal era o voso beaten up favorito. Así que vamos comentar cal é ese top 10 que saiu da xente que votou. Un total de 48 xogos saíron por aí de nomes, así que vamos a irnos por os 10 principais. Falaremos tamén un pouco do que é o xénero beaten ups. Pero antes, que sería dun programa de Recuncho Gamer, sen poñer unha sintonía que lle encanta a Ángela Triana, que nos vale para falar un pouquiño de totalidade, anda que sexa así rapidamente. Veña, vamos para aí. Así, por exemplo, que vamos así. Pois nada, hoxe vemos rapidiño con informes de servizo de xogos que van sair esta semana así interesantes. O primeiro deles, xa le van falando un poquinho del nos últimos directos, nas últimas semanas, que é un xogo de Capcom que sai esta semana o 17 de abril e que está tendo unha relativamente boa recepción. Pasa que aquí a imaxe en Metacritic non a merece. Prefiro o Pragmata, que non sei se vos soa. Este especie de shooter con creva cabeza simultáneo, que ten un 86 en Metacritic. Bueno, probei a demo, a verdade que bastante xeitosiña. Non sei se que máis probastes por aí. Están en Switch 2, están en Xbox. Bueno, con lo que parece non é un xogo moi teórico, non? É máis pragmático. Wow. Bueno, en fin, que lo están poñendo moi ben, porque ten esa mistura entre... Quero ver o trailer, aí está, gracias. Esa mistura entre xogo, como decía, de disparos, creva cabezas, ou un gol por aí, algo de UEFA. Estamos vendo aquí un pouco de imaxes, con ambientación así un pouco distópica, sobre todo que é unha personaxe humana que ten un androide rapaciña no lombo, que fala un pouco así da parte humana do mundo e tal e máis. Bueno, non sei. Provei a demo, está curioso, sobre todo porque, digamos que mentre estás apuntando e disparando enemigos, ti logo tes como un mini puzzle de facer un percorrido ca rapaza, que tes como hackear os inimigos. Entón, digamos que ca man dereita, cos botóns de triángulo, cuadrado, círculo, bueno, eso, vas facendo así como o hackeo, mentres na outra parte, nos outros xestos, pois vaste movendo.
Bueno, É tipo Donkey Kong Bananza, non? Que tamén que levas a nena en sí. riba. Sí, o que pasa que neste caso o que faz con ela é hackear. Con outra cantas, con esta hackeas. Digamos que esto sería un hack and slash. Hackear and slash. Bueno, da igual. Estaba pensando tamén. Non pasa nada. Nada, bueno, eso, que sae este... Estamos a martes, a venres, sae o venres tamén. Bueno, pois pues eso. É interesante porque por lo menos unha IP nova, que tamén eu creo que celebramos de cando en vez que haxan cousas novas e que estén interesantes. Sobre todo en apostas así de peso e demais. E por último, un anuncio de servicio, un xogo que eu non lembraba hasta en xaneiro que só saíra en Switch 2 en PC, pero que ahora chega a semana que ven tamén para Xbox Play 5, que é o Hades 2, co cal outro beat'em up que chega aí, si un beat'em up. Viste, só ventre que previten. É que hoxe vamos ter aquí leres. Pero bueno, recomendadísimo. Para min o loop de xogo mellor que o 1 aínda. Ten musicote como ten o 1. Sí, e aparte, bueno, como comentei no programa de bandas sonoras, está metida dentro dun boss tamén, que xa con iso xa moi ben. Pero bueno, sí, pode ser musicote sempre nos Hades. Dito o cal, se os parece por non mandar... Eu apuntar simplemente que xa acabou a rodaxe do filme de Zelda. Xa oficialmente xa acabou a rodaxe. Agora teñen que facer a montaxe, reshoots e tal. E sairá data prevista 7 de maio de 2027. Pouquiño máis dun ano. Teño moita gana de ver ese filme. Un pouquiño máis tarde que a de Sonic 4, que esa ainda comezou fai pouquiño a rodarse, en fin, bueno, como é Sonic, logo dará tempo. Sí. Vi algún comentario de que, claro, porque Link, digamos, que é un personaxe silencioso nos xogos, aquí din que vai intentar respetar, non quer decir que non vai a falar, pero que vai ser de carácter calado, digamos. Vai ser cine mudo. Bueno, eso sería interesante. Sí. Jolín, é que pensar de Wall-E, por exemplo, o arranque de Wall-E, é que maravilla. Sí. Nese aspecto, sí. Tens que facer sabelo moi ben, que usar moi ben a narrativa visual, eso podes facelo terrible. Tipo Portal 2 que levas unha petaca tamén, sí, efectivamente. Bueno, última cousa, recaudación de Mario Galaxy película 2 vai bastante ben, xa superou $600,000 a nivel mundial, co cal xa a terceira película de videoxogos que máis recadou, detrás de Minecraft, detrás da primeira. Se queres facer review rápida, Ángela, que creo que xa te podes sumar o podcast da semana pasada. Pois nada, pola parte do meu fillo, que foi a primeira vez que ia ao cine, éxito total. Había medo, teño que confirmar como nai que había medo a ter que marchar do cine. Nada, estivo ali pegado o asiento todo o tempo, flipando con todo. Gustoulle moitísimo, riu cos chistes, como era de esperar, porque claro, a xenética está aí. Claro, o gusto polos chistes de Minions, éxito total. Bueno, pois aquí con esta mini review de Mario, tedes máis no podcast anterior. Vamos co de hoxe, beat'em ups. Pois vamos a falar deste xénero que nos leva a ano 85, se non 84, co Kung Fu Master. Tiña un vídeo de Diccionario Gamer, pode ser o vídeo de Diccionario que me explica un pouco máis rápido, pero bueno, básicamente o concepto dos beat'em ups nace un pouco inspirado nos filmes de Bruce Lee, a finales dos 70, que teñan eses momentos de bueno, que ahora diríamos momentos moi videoxogo, que pasa que daquela non dices ser momentos moi videoxogos, senón que pois veñen hordas de xente a levar aí pase, a cola, pum, pum, patada, ti todos agardando pola súa bofetada. Efectivamente. Se pareció cando esperan aquí polo Roscón de Reis na Coruña, nos sitios da postería, bueno. Digamos que ese tipo de escenas, coreografías e tal inspiran varios xogos nos anos 80, empezando por o Kung Fu Master. E os primeiros xogos, sobre todo, digamos que son vista lateral,
sen profundidade. O que pasa é que para moitos, que cando agora pensamos nun beat'em up clásico, estamos falando xa dos xogos que teñen como esa profundidade que podes ir un pouco hacia o fondo. Estamos falando un pouco, pois, que sei, Final Fight, moitos dos de Konami, de Tartarugas, de Simpson e demais, serán moitos máis nomes hoxe. Pois digamos que un pouco xa o estándar do xénero e que siguen incluso agora en xogos novos que saen, pois, sobre todo mantendo esa vista, ainda que non temos outros experimentos cando chego o 3D, e tamén cousas máis isométricas, por exemplo, como pode ser un Hades e algún outros semellantes que fan cosas parecidas. Isto sería un pouco a historia rápida, así contada en minuto e medio. Dito cal, como se avanzan os xogos? Pois, principalmente, como pasa nas de Bruce Lee, pois eso, que tens que acabar con a tanda de inimigos, cando acabas con todos, aparece un go! Entón, ou, sí, casi todo é go. De feito, eso dá nome a un libro que teño por aquí, unha guía de beat'em ups que se chama Go Straight, un pouco que vai por iso. E quería preguntarvos, para vos, que fai un bo beat'em up? Vou deixar a Lara, que foi a primeira que notou aí cousa. Musicote. Estamos coitando, por certo, banda sonora Final Vendetta de momento, e demais. Eu coincido co de musicote. Para mí un xénero que... Pegar pancadas a xente tens que ter un ritmo detrás para poder continuar e facelo ben. Entón, musicote é esencial. Claro, beat non significa... En música os beats non son tamén como o ritmo. Os pulsos, claro. Son pulsos. Pois beat e map tens que facelo o ritmo da música, obviamente. Sabedes que me parece a min que mellora un pouquiño o tema do musicote? Un bo son de cando das unha boa hostia. É que suma, é que por eso me pasou que eu eso notei, hai un xogo que provei esta semana por primeira vez que a xente votou, de feito está aí top 20 creo do que votou a xente, e defraudoume nese aspecto o que o Scott Pilgrim, porque non son as lavazadas. Non pode ser. Non pode ser. Ten que dar como gusto de dicir que estou nadando de verdad. Sí. Coincidimos. Alguna cousiña máis por aí? A música encántame porque a miña primeira experiencia nun beat'em up foi Out of Rage, que ten musicaza de Yuzo Koshiro, se non me engano, non? Sí. Salgo aquí os vinilos xa. Pois me quero firmar. Bueno, van pequeniño, logo xo saco, que están, pode que algún este no top. Un biquiño a Yuzo Koshiro que nos estará vendo. Sí. Hai unha cousa que sí que pasoume, porque esta semana estive probando máis ao lado Absolum, que saiu fai pouquiño no Game Pass, estivemos aí Ángela máis eu en modo sincronizado casi, dando a vez. Probei un par deles máis e hai unha cousa que boto en falta se non o teñen, que é o momento agarrar inimigos, de achegarte a él e agarralos. A min iso faime mellorar moita experiencia. Que hai algúns que non lle pasa, por exemplo, o Marvel, este último, Marvel Cosmic Invasion ou Scott Pilgrim, que salvo que haxa alguna personaxe que ten unha acción concreta que é un lanzamento, de primeiras non é achegarte e agarras ese enemigo. E a mí parece super importante a nivel xogable, porque é unha maneira tamén de contemporizar e repartir mellor espazo, porque normalmente con ese enemigo que podes facer, lanzalo para atrás ou lanzalo para diante. Entón a min tamén, como o meu primeiro beat'em up que lle di moito tamén foi da saga Street for Rage, eso é unha cousa de disfrutar moito, o personaxe pode lanzalo para atrás, entón xusto os enemigos que chegan para atrás, la van para chan tamén. Entón ese momento de repartir o espacio co tema dos agarres e lanzamentos a min dame un plus en calquera beat'em up. A vos damos igual. No, sí, sí. Estaba pensando no Absolum, que hai incluso melloras que lle podes facer o agarre, de que podes conseguir habilidades extras mentras fas o agarre podes te mover, ou hai un que é un agarre especial que como que o agarra metelle así, tal, está guai. É como un a maiores. De feito hai algún inimigo que cando se bloquea o único xeito que tes é agarralo, porque senón non podes atacar. Sí, bueno, eso, que hai xogos que non teñen eso metido. Normalmente, por exemplo, bueno, eso xa decimos algúns. Algúns deles tamén incluen que cando levas arma non podes e demais. Alguna cousiña máis que lle dedes importancia nun beat'em up? Eu recordo, bueno, como xoguei aos beat'em ups máis ben eso,
De feito, os que teño así para falar son dos máis clasicotes de todos. Recordo o salto de poder coller obxectos que tiñan os inimigos e usarlos contra eles. Sí. Entón, eso para min, aínda que parece algo moi básico, cando empecé a xogar a isto era un xogo máis simple de eso, puñetazos, patadas e tal. E nos seguintes xogos os inimigos tiñan cousas que lles caían e podías collelos, aparte dos agarres. Entonces recordo esas cousas pois que parecen moi sinxeliñas, pero a min chamaran moita atención. Sí. Que eu aquí hai dúas escolas nos beat'em ups, que hai armas infinitas ou hai armas que se van desfacendo. Bueno, e logo hai puntos determinados. A min xérame máis estrés no Zelda Breath of the Wild, iso. Pero eu, se poden aguantar máis tempo, prefiro. Non sei como vivides vos. Eu que, bueno, porque nos xogos nos RPGs isto pasa bastante, que as armas, pois, rompan ou tal. E sí que é unha cousa que me estresa, pero ao mesmo tempo axúdame porque debido ao meu problemiña de acaparamento de obxectos na miña saca, pois casi agradezco que algunha rompan e ter unha excusa para tirala así. Vos como andades cas armas, Ángela John? Pois mira, por exemplo, nos RPGs moléstame que rompan as armas. Pero isto como que o teño interiorizado de que vai ser para un momento, e tamén pareceme como que a arma é un pouco unha trampa que faz, que é como se fora un power up. Un power up, sí. E bueno, tamén un pouco, pero depois hai que traballar cas mans despois. Non se pode todo o tempo aí co pau ou co bate ou co chintófano que che toque. A mí que rompan as armas. Sí, dale. A mí que rompan as armas non me gusta, pero o satisfactorio que é no xeito Frei Chun, cando tes a garrafa, a botella de cristal, que primeiro está completa e das o primeiro golpe racha, e entón tes a mítica botella rachada de cristal para bater na xente. Ese primeiro golpe de clas é genial. Sí, aparte, logo que haxa opción que hai moitos de lanzala, eso. Sí. Efectivamente. Ese momento de lanzar está ben. Se vos parece, bueno, logo seguramente comentar algún dos xogos en concreto, pois haberá tamén alguna cosa non se acorde máis. Momentos clichés que casi como unha checklist que ten que haber en cada beat'em up. Un deles que para min sempre casi un obligatorio, momento ascensor. Ai, sí. Que logo vai haber unha versión que se combina ca seguinte cousa que imos comentar, pero o momento ascensor xeralmente van para arriba, non? Porque hai unha cousa tamén narrativamente dos xogos subir, sí. Beat'em up, lógico. Efectivamente. Pero é un pouco unha cousa narrativa de que moitos é como que a última fase ou penúltima fase é nunha chegando ao xefe, claro. Sí, un rañaceos, os xefes teñen que estar en lugares altos. Claro. Claro, hai un xogo que é xogo contrario a isto, que creo que vais aquí no top. Isto é un top de ascensores en beat'em ups, hai contido para todo en YouTube. Hai un xogo que fai un pouco inversa, que é o modelo Capcom, a fin e ao cabo, que é o Cadillac Sandino, sabes que o ascensor vai para baixo, porque aí a narrativa é que vas máis para baixo, un pouco como no Resident Evil, que sempre vas para baixo hasta que chas un laboratorio. Pois Capcom fai nos máis para baixo, ten un pouco esa visión de ir para tamén como un viaxe aos infernos. Mira, aparte xusto, aquí está o Cadillac Sandino, sabes? Este vai para baixo. Pero bueno, tamén son momentos, non sei, son momentos chos, sobre todo se teñen vistas. Aquí estamos para baixo, pois non tanto, pero Street for Rage ten un par deles con vistas tan chulos. Bueno, non sei se hai algo máis por aí que vos chame a atención. Se non, sí, hai a min estou pensando incluso o Power Rangers Rita Revenge, do que falei hai pouco, que é un xogo bastante novo, tamén ten a súa fase de elevador para arriba. É que sí. Bueno, ese non ás veces pode cubrir, e se non hai ascensor pode valer unha balsa nun río ou un momento así. Está Ángela dicindo que si sabe que falo tamén. É que aí se xunta outra das cousas chulas dos ascensores, é que hai ascensores pechados, pero hai ascensores que digamos que teñan aí como un oco no que podes tirar a inimigos por un barranco, e isto vale tanto en ascensor como fora de ascensor, que eu ese momento disfruto moito. O sea, de poder levar un enemigo fora
facendo frum para atrás. É o que dicíamos antes de repartir Saca espacio. Agarro e fum para atrás. Eu desfruto máis nos xogos en que os inimigos se tiran eles sós polo barranco. Que che veñen dar un golpe dun salto, entón dan ese salto e caen no barranco. E é como, ala, chao. No, son eu o único para min, o sea, é máis que o ascensor é un cliché, pero a mí o do barranco é o máis. Que pasa? Logo depende en calquer xogo, porque xogando outros xogos máis de outro estilo, eu que sei, como Assassin's Creed, que tamén podes tirar a xente de lugares altos, ao final todo o mundo se aproveita, de feito solo haber algún logro que implique lanzar a xente polos bordes, pero sí, sempre como a ver como me libro deste máis rapidamente, tirando no Hitman tamén se pode. Hai unha fase que nun rañaceos efectivamente podes lanzar a xente, poñenche un como unha amonestación. Puxeronme a min por lanzar pola ventana. Dixeronme muerte innecesaria. Sí. Pero eso na vida real non podes facelo, porque despois que rollo, tes que baixar do veciño e dicirlle, mira, perdón, que me caiu aquí un cadáver. Cada tes que limpar o patio interior. O patio, claro. Sí. Que non chocara con algunha corda de tender ou calquera cousa. Sí. Ten moita logística, sí, claro. Ali. Está mirando que gañaban ascensores, pero bueno, non estou de acordo. Logo eu aí teño unha máxima. Hai xogos que o fan mellor, ou outros que doe máis. Creo que, mira, vou ir con Street 4 Rage. Street 4 Rage 1, se caes ti por un barranco, perdes unha vida directamente. En cambio, outros perdes un pouco da barra de vida, que bueno, isto non falamos tamén, tema barra de vida. Pero entón, eu a opción de Street 4 Rage 1 aí fixo que non me gustase tanto o barranco, ou lle pillase medo. A ver, que é realista, eu entendo, pero cando estou a tope de vida, que pasa iso. Claro, o tema das barras de vida tamén outra cousa que non tiña notado, pero eu sí que exixo ou me gusta que teñan, que os inimigos, aínda que sexan os de andar por casa, teñan barra de vida para saber cantos lles queda. Sí, está ben eso. Porque hai outros que non teñen, iso estou pensando, os das Tartarugas Ninja non acostuman, creo, por exemplo. Non. O Cosmic Invasion tampouco. Absalom sí. Está pensando aquí. Entón iso eu sí que agradezo. Non son os bosses demais. E logo tamén hai un momento que isto non sei quen o anotou aquí no o de ordes de inimigos. Sí. A mí encántame nos beat'em up, porque claro, nos beat'em up baseanse en que tes que derrotar moitísimos inimigos. Entón os inimigos polo xeral son iguais, son copy-paste un do outro, son con mesma cara, mesma roupa e todo. E gústame moito o cliché de que tes que matar todos, tipo os García no Street of Rage, pero gústame máis aínda o detalle de que chega un momento en que, como todos compran a mesma roupa, pois xa quedaron sen stock na tenda de roupa, no Primark, quedaron sen stock, e entón aparecen coa mesma chaqueta pero de outra cor. E entón é o mesmo inimigo, pero ten a chaqueta de outra cor, e entón xa custa un pouco máis de matar, son un pouco máis resistentes. Entón gustame moito iso, ese detalle no diseño de personaxes. Cando non o fan cos xefes, o dos xefes sí que hai xogos que moi ben e outros que non hai maneira disso. Vale, cos inimigos vou facendo, pero hai xefes que non sei como se esquiva este señor. Non sei se tedes trama con algún en particular. Hai un do Cadillac and Dinosaurs que ten boomerangs, que empeza a lanzar boomerang, viva la boomeración, hai un momento que hasta ralentiza o xogo, o sea, que dis, non, é horrible, se o topo, logo busco. Pero eu ese era, sempre tiña as 50 pesetas aí a man preparadas por ese momento. Sí, pero que matemático. Demais. Bueno, e por último, tema, falamos de power-ups as armas, pero hai outros power-ups para recuperar vida que sempre son comida, e polo xeral son polo asado. Efectivamente, xa sí que un polo asado.
un muslo de polo en todos os xogos, da igual de que vaya o xogo, ambientación, sempre hai un muslo de polo. Sí, a verdade que sí, que como super proteína. E ata como que che sabe ben cando estás aí con un fío de vida e dices, ai, que rico. A mí non me sabe ben, como vegetariano, que me gusta moito é que no Street of Rage 4 hai opción vegetariana. Podes facer que o power up, en vez de ser un polo asado, sexa un tofu asado. Non sabía. Hai Ou moitas veces hai hamburguesa, queixo. ou sushi. Ou unha ensaladiña, sí. E demais, sí. Que eso tamén, por exemplo, tiña o Alex Kidd o remake. Tamén fixeran iso, en vez de comer a bola de arroz, que tamén había tortilla e demais. Os que fixen o remake son de España. Había tortilla ou outra serie de alimentos. Tal vez se atopaba aquí vídeo das comidas, pero non, pero bueno, sí, confirmo o dato de John. E logo, pero normalmente o polo está na nosa cabeza que o polo é o que che cura toda a vida e logo é unha froita o que che dá algo Sí, de... como digas a boas, non? Isto non é comida. Cando rematas de comer, se sacache a fruta e dinche, isto non é comer. Isto, a min dicían que isto enche, pero non mantén. Que a única excepción sería no caso das tartarugas ninja, que xa sabemos que o seu é a pizza. A pizza. Coba bunga. Además non unha pizza calquera, non ten que estar goteando o queixo así. Sí. Que en chique. Na pela de que os de outra way, efectivamente. Sí. Correcto. Bueno, se nos ocorre algún cliché máis por aquí, pois iremoslo comentando ahora medida que vayamos a facer xogos. Entón, antes de ir polo top 10 do que votastes por redes sociais en @recunchogamer, imos ir con algunhas dos xogos que quedaron fora do top 10, pero logo hai que decir que dos que nós tamén queremos falar un poquinho porque hai cousas interesantes que comentar. Vamos a comenzar contigo, John, se che parece. Vale. Porque ningún dos teus está no top 10. Non pasa nada. Pero non é un concurso de popularidade. Se te pasaches ben, contanos por qué. A ver, é un xogo que traía xa para falar. Outro día falei do Power Rangers Rita Rewind, que é un xogo actual, vaya, saiu o ano pasado, ou hai dos. Pero do que viña a falar é desta xoia Mega Drive, aí está, tamén o tengo ya, que é o Power Rangers The Movie, baseado no filme dos Power Rangers que sacaron no ano 95, se non me engano. Perdónme un segundo que teño tose, vou ver. Vale, Power Rangers sí. The Movie The Game. The Movie The Game, ata 2 xogadores, ano 95 pon aquí na caixa da Mega Drive, e sortean 100 vídeos, sorteaban 100 vídeos dos Power Rangers, pon aquí está adhesivo. No meu non sorteaban vídeos. Esas 4 palabras xuntas sempre prometen grandes cousas. The Movie, The Game. Dicir que deste xogo o que me gusta é que, como era normal na época, non é un xogo senón que existen 4 xogos diferentes co mesmo nome, que non son ports un dos outros, senón que son xogos completamente diferentes. Existe o xogo da Super Nintendo, que non ten absolutamente nada que ver co filme. É un xogo que xa estaban facendo, dos Power Rangers, chegou o do filme e dixeron, pois agora ten que ser do filme, entón meteronlle o boss final do filme e xa está. É o único que ten que ver co filme. Despois está o da Game Boy, que colleron o primeiro xogo dos Power Rangers que xa existía na Game Boy e fixeronlle un par de fases novas co mesmo engine que xa tiñan e xa está. Un tipo Super Mario Los Levels, que é o mesmo que xa había, pero máis do mesmo. Depois está o da Game Gear, que é un xogo de pelexas. Estes dous que dixen son xogos de acción en 2D. O da Game Gear é simplemente un xogo de pelexas tipo Street Fighter. E o bo é o da Mega Drive, porque o da Mega Drive é un xogo... É o bo, imagina como son o resto. Porque é un xogo feito de cero, non feito especificamente para ser un xogo do filme. Non colle só cousas do filme, porque o filme quedaba curto, entón tamén ten cousas da segunda temporada da serie. E é un xogo que é un beat'em up clásico, destes que tes esa profundidade de ir máis profundo, máis para aquí. Tes os malos do filme, tes os 6 Power Rangers a escoller, neste caso o branco, non o verde, por estamos falando do filme, que no filme aparecía o branco. Podes xogar en 2 xogadores, un ou 2 xogadores.
E é un xogo moi sinxeliño que dura 1 hora, máis ou menos. Un gameplay enteiro do comezo ao final do xogo tardas 1 hora. E é fácil. Confirmo que é fácil porque é o único xogo que eu de pequeno conseguín pasar a primeira. Estamos falando do ano 95, ou ter este xogo se cadra no 96, 97, que tería 8 anos, 9 anos, 10 como moito. Nunca pasar un xogo completo de principio a fin. Ni sequera o Sonic daquela ainda conseguira pasalo enteiro. Chegaba a última fase e morría. Pois o Power Ranger conseguín pasalo. Creo que me pasou parecido, porque lembro de unha tarde xa foi. Pero está ben, gústame porque ten referencias aos filmes, o sea, o filme, referencias á serie, está ben feitiño, ten os diferentes Power Rangers para escoller. Entón está moi ben, é un xogo que se cadra é máis nostalgia que o xogo sexa bo. O xogo non é bo, vamos ser sinceros, pero ten ese factor nostalgia Power Rangers anos 90 que penso que está moi ben, que para darlle así unha xogada unha tarde parva que chova o sábado, está ben. Pois quedamos con este xogo que ahora mesmo non foi reeditado en ningún lado, creo. Non está en ninguna colección nin nada. Entón, pero existen emuladores e existen cousas que non se poden dicir aquí porque non son legais. Pero tampouco é legal que veña a liga e que nos estea escarallando a internet todas as semanas, e que agora vai ser peor porque escoitei que se expande a máis deportes. Entón, pois se eles poden facer o que queiran, nós tamén podemos facer o que queiramos. E comentar tamén que teño pendente outro xogo, outro beat'em up, que é o Dragon Ball Advance Adventure, do que falarei noutro episodio porque ainda é un mítico que sempre quixen xogar. Teño xogado a primeira fase varias veces pero ainda non o pasei. E é un beat'em up en 2D, sen esa profundidade, pero comprobei na Wikipedia e pon que é xénero beat'em up. Entón, dese xogo falarei outro día, pero está considerado un dos mellores xogos. Dragon Ball Advance Adventure conta a historia de Dragon Ball, o do Dragon Ball original, de cando Son Goku é pequeno, e conta toda esa parte da serie. E sei que está moi ben, mas xa vos lo direi outro día. Pois queda pendente que siguen Raban Beaten Up, que vino na lista e que tal, porque bueno, isto, como sempre, hai opinións por aí varias. Outro dos que non vai estar no top 10, pero vamos a darle un pouquiño de mimo, é o creo que non estou trabucado. No, entrou, nada libros por este. Bueno, Devil May Cry, rapidísimamente, non entrou porque tamén moitas veces asociamos o hack and slash no 3D como pasa unha cousa que xúntase, que nos vamos a 3D e que en 3D xusto cos puños é complicado golpear, toma moito máis peso o subxénero do hack and slash, que había xogos como Golden Axe, por exemplo, que sea un hack and slash que é o mesmo pero con armas, con espadas, coitelos e máis. Que pasa? Que hai dous xéneros da sexta xeración, dous sagas, que son o God of War e o Devil May Cry, que son hack and slash, pero aparte como son escenarios un pouco máis explorables, pois hack and slash parece outro ente, pero ao final son xogos que moitas veces se teñen acorralado nunha habitación que hasta que non acabes con todos non pasas para o seguinte de cacho. Entón, en forma é unha evolución do que iba sendo o xénero clásico dos 90, pero que toma estas formas un pouco máis ricas co 3D, neste caso acompañado do tema das armas. O Devil May Cry é un beat'em up, sí, dentro do xénero hack and slash, e non te acordas nada do xogo, non? Non, eu cando, bueno, para empezamos este programa, en plan de, non sei a que beat'em up xoguei, entonces claro, aí já aclaroume que os hack and slash tamén son beat'em ups, e dixen, bueno, pues o Devil May Cry. Entonces dixen, bueno, pues falo do primeiro Devil May Cry que eu xoguei ese xogo. Pero non tiña ningún recordo do xogo do Devil May Cry. Dixen, bueno, pues vou verme un gameplay para refrescar a memoria de como era o xogo. Nin vendo o gameplay, non me acordo de nada, non pasou por min ese xogo. Xoguei el, non me acordo de nada. O sea, controlo do lore do Devil May Cry, pero non me acordo de xogar ese xogo. Entón, sí que teño vago recordo eso de que para avanzar, aparte de coller obxectos e tal, si, sempre tiñas ao final unhas hordas de inimigos as que tiñas que derrotar para acceder ao seguinte cuarto, porque era todo como unha mazmorra xigante,
e sí que me acordo de tal, pero que teño un xogo super esquecido, o sea, como se non pasara por min. Entón non deixou unha impronta moi profunda en min, no Devil May Cry. E dicir que a versión PAL lembro que era especialmente mala, que estamos vendo o vídeo da versión PAL e iba lentiña, porque teña esa cousa que tamén lle pasa, por exemplo, Final Fantasy X. É iso, é un xogo dantesco. Efectivamente, vi aquí de Xerxes. E a verdade é que non funciona ben. Eu probara só o 3, e o 3 pareceu bastante bo. Ese xa viña asociado na versión PAL, que tiña a versión de seccionar hercios, entón iba a velocidade original, non a 5/6 da velocidade, que é o que pasaba coas versións PAL que non as traballaban, que van a esos fotogramas así, xa está. Claro, pero todos os xogos de Devil May Cry acontecen na primavera, non hai Devil January Cry, Devil February Cry, non? Son todos May, en maio. Uf, non o pillara. Bueno, en fin, dito isto, só queda un fora, que tamén houve xente que votou, non fun eu, pero xa que votou tamén alguén. É un xogo que parece que mecánicamente está moi ben. Ten unha cousa que a ver se vos pasa. Non sei que pasa no teaser, se aparece nada. Chámase Fight and Rage, é un xogo español que basicamente é unha persoa que dixo, a ver, estamos Final Fight e Street for Rage, xunto as palabras e aí está que. Entón, claro, teño problema co deseño das personaxes femininas, porque é xa puro escote, puro todo. Cando logo son así, máis ben cartoonies, máis ben como baxiños, con cabezón. Entón temos tres personaxes, un minotauro, un señor maior karateca e unha señora nova que cada así pincha carneos e máis. O minotauro chamado Ricardo, sí. Banda son así máis ben roqueira e máis. Ten momento táboa de surf, nin que fose isto Tortarugas Ninja. E ten, o sea, a nivel xogable está moi ben tirado de sensacións. Tamén ten ese momento pausa no golpe, que os impactos pesan demais. Pero a min saca un pouquiño o tema da sexualización de personaxes femeninos, pero en varios momentos do xogo. Xa non só que manexas ti, son tamén NPCs e demais. Entón é unha mágoa, porque como hai xogos que me paso ao revés, como o Hotel Pilgrim, pero este dame rabia porque a nivel de xogabilidade e demais non había ninguna necesidade, porque logo, bueno, non sei o que estades vendo, ten unha pinta así, bueno, un trailer que está tamén así bastante ben editado. Bueno, non sei se os coñecíades. No. Bueno, a procura do Devil May Cry, como dicen por aquí. Devil May Cry do antes. Pero bueno, é un xogo que bueno, non vos boto para atrás esa parte de máis, pois mecánicamente como beaten up está ben. Ten así tamén algúns modos extra que pasa o xogo, tipo supervivencia e demais, que creo tamén algúns xogos están super vindo por aí, e incluso como está pasando tamén con modo tipo roguelike. Tamén algúns xogos que teñen como un modo extra tipo roguelike, cando non son directamente roguelike. Pero bueno, edito o cal, vamos a ir xa co... Teño que dicir que a peli dos Power Rangers que ten posta John de fondo está distraendo. Está roubando toda a atención. Totalmente. Podo facer un zoom aí. Espera, ainda non vai saltar o copyright. Espérate, no, por cousas máis tontas teñen saltado. Entón, vamos ir xa con o que ven sendo o top 10 shows que máis votou a xente nas redes de Recuncho Gamer, na enquisa que tiñamos. Xuro que puxen... Cuidado con copyright. Sí, xuro que puxen isto a caída, pero que xustamente no número 10 Tartes Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge con 8 puntos. Dicir que eso, se votaron un total de 48 xogos, un total de 235 puntos se repartiron, pois 8 foron para o Turtles Shredder's Revenge, que estivo empatado, pero bueno, como tivo menos votos, estivo empatado co Final Fight, xa vos digo que de fora, e o Dragon Quest Heroes 2, que máis entra dentro dos Musou, digamos. Non sería o beaten up tan tir para diante, senón eso, que veñen hordas de inimigos canda a ti. Shredder's Revenge, cedo a palabra Musou do povo galego, que dicía outro, a Ángela Triana, creo que está nos seus dominios. Sí, bueno, non sei se vos xogaste o Yago, sei que sí. Eu sí. Está chulísimo. Para min a banda sonora é fundamental para o éxito do xogo, non sei se estás de acordo.
ten uns temazos para mí De Ti López. espectaculares. Ti López. Un miquiño para Ti López que nos estará vendo. Non vai ser o único xogo de Ti López aquí, se vos digo. Esto son Mania. É un xogo que imita a estética do 16 bits. Bueno, unha cousa que non comentei de por que me gustan tanto os beat'em up é porque case todos teñen cooperativo local. Sí. Fundamental para a miña felicidade e a miña vida familiar. Este é un xogo que se disfruta mogollón. Pode xogar hasta 6 persoas xuntas se tes millóns amigos para ter 6 mandos da mesma consola. Ou online. Ou online, é verdade, claro, que eu só penso no cooperativo local. E cada personaxe o que ten é distintas armas e distintos ataques especiais, non? Basicamente, bueno, hai estatísticas, xa non lembro, creo que sí, que teñen distintas estadísticas de Estes como Death Niveis, canto máis usas Death Niveis, se subenche un poquinho a vida, subenche un poquinho o nivel de ataques especiais, creo. Sí. E nada, son pantallas lineais, isto sí. Ten un mapa no que vas avanzando e son 16 pantallas, creo, sí. Sí. É un xogo faciliño, moi disfrutable. Para min, bueno, claro, o elemento nostalgia é importante no xogo. Para min é un xogo moi divertido, co que botar aí unhas tardes, pouco máis. Que, bueno, para min é o fundamental deste xénero tamén, non? Que non sei a vos, a min é unha dificultade excesiva neste xénero, botaba un pouco para atrás. É como que un xénero que me apetece como para airearme de outras cousas ou mellor máis pesadas ou máis difíciles, e este é como, veña, machacar botóns, pasalo ben, un pouquiño de dificultade que teñas que repetir algo, vale, pero que non sexa unha cousa de estou aquí 3 semanas no mesmo boss. Non sei. Sí, pasan moitos deles tamén tes o nivel de cambiar o nivel de dificultade. E logo unha cousa que fan os beat'em ups modernos, moitos deles, é que tes como un modo historia nos que non tes que rebobinar desde a primeira fase, senón que vas fase por fase, te rascas unha, pois bueno, melloras esa, intentas máis, pero non tes que intentarlo desde 5 fases máis para atrás. Que eso pasa en varios dos modernos, pasa no Red Dead Revenge, pasa no Street Fighter 4, e pasa tamén nun que se non probastes ou vos gustou Red Dead Revenge, pois tedes o Marvel Cosmic Invasion, que é da mesma xente, tamén Ti López na música e máis, que provei no este fin de semana, bastante ben. Aí depende un poquinho de se vos gusta máis tema Marvel e tartarugas, pero están a un nivel parecido. A única diferencia no Marvel é que ti realmente colles dúas personaxes e podes ir cambiando de personaxe, incluso facer combinacións cas dos personaxes que vas pillando. Cada xogador pilla dos personaxes, entón tes un equipo. É verdade, ten moitas personaxes para escoller o de Marvel, creo que son 12, 13, 14, por aí anda, entre 12 e 16. Co cal hai bastantes cousiñas para probar. Dito cal, vamos ao número 9. E se vos ten a música un mesmo aquel, tades no certo, porque seguimos con Tartarugas Ninja, neste caso co Turtles in Time, que creo que o único que non xogamos ninguén daqui, de Super Nintendo. Xogo de Konami. Eu vou falar un poquinho porque xoguei o de Mega Drive, basicamente o de Mega Drive é un remix do de Super Nintendo, pero un pouco na liña que os Red Dead Revenge. Realmente os Red Dead Revenge pilla moitas das leccións daqui dos xogos de 16 bits, como decía antes Ángela, sobre todo estas escenas de ir na táboa facendo surf, que xusto estamos quedando a música desa fase, e iso entraría dentro do hack and slash un pouquiño, sí, porque van con armas, te podes pegar a calquera das 4 Tartarugas Ninja, que nos Red Dead Revenge xa tes a máis personaxes como April ou Mestro Splinter, como se chamaba, bueno, o Mestre Rata, en galego Hacha, eso. Isto tamén un pouco na mesma liña que os Red Dead Revenge, só que pues eso, uns cantos anos antes, e tamén música moi ben neste caso do equipo son de Konami. E bueno, tamén eu creo que este houve outros das tartarugas que estiveron tamén bastante próximos aquí en puntuación. Eu creo que veremos na lista, pero creo que tamén ten o a nivel Galicia
o efecto Tartarugas Ninja tamén en Xabarín, a nivel de que eu creo que unha serie tamén se valora máis, como tamén nos pasa co arcade dos Simpson que no viu, demais, tamén nos pide un pouco máis para aí. Entón eu creo que tamén dentro das múltiples licencias e xogos licenciados que ten Konami que son beaten ups, porque podemos seguir, pois bueno, Konami e Capcom, pois este eu creo que tamén foi así o máis votado. Tartarugas no Xabarín, houbo, non estou soñando eu, non? As tartarugas mutantes, as tartarugas mutantes. As tartarugas contra o mal. O único pode ser que igual era antes do Xabarín, pero eu creo que durante o Xabarín non, era o Xabarín, eu lembro que era dentro do Xabarín. Vale. Bueno, pois confirmamos ese dato. Pero eso, tamén xa me recomendar un pouco na liña. Xa vos digo, o de Mega Drive vale ya tamén para meter aquí na lista. Ese vamos por número 8, que está no número 8. Ah, vale, teño que poñer aquí unha música. A ver que tal, que me digan que tal. Un dos que hai debate. Isto é un beaten up. Técnicamente, o que é a parte de como avanzas no xogo, avanzas a puro beaten up. Efectivamente, Xerxes xa o cachou. Yakuza 0 é o que saiu dos Yakuza, que xente botou por aí Yakuzas. Tamén andan por aí os 6 ou algún dos Kiwami. Que nos podes dicir do Yakuza 0, Lara? Pois, a ver, os Yakuza, sobre todo os primeiros, sí que tes momentos de melés puras e duras de vir enemigos e andar a paus con eles. Entón, sí que como estrategia de xogo, claro que ao final os Yakuza son unha poción máxica de botar xéneros de xogos a ver que sae aí. Pero sí que é verdade que, claro, cando pensas así, sí que hai moitos momentos que son de puro avance, sobre todo en determinados momentos de misións, que eso, andar a paus con todas as hordas e hordas de inimigos que che van chegando ata chegar ao boss, que é outra pelexa máis. Entón, sí que nese sentido sí a estructura dos beaten ups, así que bueno, sí, despois vas pola rúa e atacache xente tamén, así que pois sí, e a nivel, claro, creo que o único que temos aquí que vai ser 3D, é o único que é 3D. Non sei que funciona ben do combate do Yakuza. Eu creo que Yakuza ben do Shenmue, que o Shenmue xa xoga un poquinho a coller Virtua Fighter tamén por aí. Entón hai cousiñas de Virtua Fighter que se aplican aquí, que ao final tamén pioneiro dos xogos do en 3D. E tes como un botón para o esquive, que tamén iso non estaba tan metido nos xogos que están en 2D. Como que tes un botón para que esquives? Sí. Que? Que esquives? Non, xa teño. En fin, neste que está ambientado como cantos anos despois, antes do primeiro, perdón? Ostras, pois non me acordo, pero son bastantes anos antes. Está, bueno, Kiryu é un novato aínda na Yakuza, Majima, ainda que é algo maior que Kiryu, pois está no seu propio momento en Osaka, sendo outra persona que non é o Majima que vas coñecer despois nos xogos. Así que se son, si, dixerses por aí uns 13 anos, probablemente si, son un montón de anos. Eso, son as andanzas destes dous xóvenes, vendo como se van formando os personaxes que van ser despois. Tamén é moi interesante a nivel de época, porque sitúase xusto o final dunha época que dos 80 que en Xapón foi unha burbulla inmobiliaria, de feito se chama así literalmente a era da burbulla. Entón ten cousas desa época como que literalmente a xente tiña moitísimos cartos na man todo o tempo, e ti cando andas polas cidades por Kamurocho tal, a xente está así cos billetes na man, e ainda hai música disco e cousas así nos locais, e había un rollos de baile así moi particulares. Entón ten unha atmosfera moi distinta do que vai ser despois ao Kamurocho, que se parece máis ao toque actual que todos coñecemos. É bastante chamativo nese sentido. Pois posto número 8 con 10 puntos, e o Yakuza 0. 10 puntos tamén son os que ten o seguinte xogo. Estamos contando música da versión da Atari 7800.
La da dica cabeza. Sabes, bueno, Kung Fu Master, ou tamén coñecido como Spartan X. Spartan X. Vale. Spartan X, sí. Porque, bueno, foi un título que se modificou así en Xapón porque está baseado na película de Jackie Chan do mesmo nome. O que pasa que realmente o único que colle da película son os nomes dos protagonistas, non colle nada máis porque así non hai que pagar dereitos ningún. Eu para min eu me recordo do meu primeiro beat'em up. De feito este xogo xa falamos nalgún outro podcast, que era o que Ángela decía que xa atacaban nenos. É un xogo de esos de scroll lateral e o teu personaxe ten que salvar a súa moza, como sempre, que foi secuestrada por un malvado maestro de Kung Fu. Entonces tes que ir subindo como os pisos dunha pagoda dun templo e ir eso, desafiando, o sea, cargando a todos estos inimigos que algúns son seres humanos normais, outros son polillas gigantes, outros son dragóns que van flotando por aí. É todo un pouco extraño, pero eu me recordo do meu primeiro beat'em up. Era bastante sinxeliño, tes patadas que poden ser altas ou baixas, ou despois tes puñetazos. E non ten moito máis, si que podías saltar, tes inimigos eso, que te atacan con armas, con pitelos, cousas distintas, pero é así foi o meu primeiro beat'em up. Entonces teño moito, resoguei moito a isto, verdad? Sí, e aparte diso que neste é dos que non teñen profundidade, que o resto, bueno, Yakuza 3D, pero o resto creo que dos que imos ter van ser, bueno, no, sí, creo que todos son xa o estilo así con un pouco de profundidade, gráficos 2D, pero con un pouco de profundidade para atrás. Vamos este era o posto número 7. Vamos po posto número 6. Isto se vamos para un xogo bastante recente. Deixame se hai banda sonora aquí para pinchar. xa me pillou o touro. Veña, hai aquí. Vamos a poñer aquí un pouco de música do Absolum número 6. Esta non é? No. Que empeza lento. Xa pensei que non chegara a esa parte. Pois Absolum, neste caso, xogo de creo que Lizard Q, no, Warcrash, que era un dos estudios que traballou no Forage 4, e que neste caso chamábanlle un Rogue Up, un pouquiño. Que che parece, Ángela, este xogo? Ainda non o rematei, pero está me gustando moitísimo porque ten esa cousa disfrutable do beat'em up de machacar botóns pouco máis, pero ten ese xiriño que é un roguelite que ti chegas onde chegas e cando rematas gardas algunhas melloras co que podes pues, efectivamente mellorar a tua personaxe e chegar máis lonxe. A estética é chulísima, é como se fora dibuixada a man, como se fora unha especie de banda deseñada, e tes 4 personaxes para escoller. As típicas 4 personaxes de este que é o anano pesado, forte, esta que é unha especie de androide, unha cousa así que é como máis rápida, outra máis balanceada, e pois está o mago que é ese sapo que usa pois máis maxa, máis ataques a distancia, e as melloras que podes conseguir poden ser habilidades especiais, estes ataques especiais gordos que dos que tes que consumir maná para facelos. Tes tamén unhas cousas que se chaman rituais, que son como tipos de ataque que podes ir encadeando e mellorando. Depois podes coller obxectos. Non sei, Iago, que che parece? Ten uns xefes, a min gustame bastante os xefes deste xogo. Sí, aparte tes o das rutas, que aquí non é un pouco como pasa no Hades, que son escenarios que, vale, estás no primeiro mundo, hai como 8 pantallas que máis ou menos non teñen moita gracia, e chegas ao xefe, e aí xa está tal.
teñen unha ambientación como tal, pero aquí non, aquí cada mini pantalla pola que vas pasando ten a súa cousiña, pois unha ten unha fervenza, entón pasan cousas, a outra tes unha balsa, despois tes un momento que está pois como nun coliseo, o sea, digamos como esas mini escenas, digamos, non chegan a ser fases enteiras, pero mini escenas que vas escollendo e abrindo rutas a veces ocultas ou que se van abrindo con distintos intentos, fai que sexa cada punto tamén moi memorable. É certo que neste caso é casi máis, o sea, non pesa tanto a parte rogue, que ás veces é como que che dá como moita aleatoriedade, senón que aquí ti máis ou menos podes te defender bastante ben cando xa as coñecendo, máis alá de que pode chegar un momento que tes combinacións moi tolas que fai que pases o xogo. Eu co Carrá Mago hubo un momento que aí rachei con todo e pasei todo que foi bueno, pero bueno, que está moi ben traballado. Logo ten esa cosa de que tamén vas camiñando e vas descubrindo cousas novas en fases anteriores, entón bueno, esa maneira de estudiarlo. E logo o combate para mí está super ben, ten unha física, un peso os golpes, os rebotes, é un pouco excesivo que chaman o malabarismo, isto de que lle botas a un inimigo contra a parede e logo che rebota, pero dá un gustiño, sí. Dá gusto. E mola porque como que cada personaxe de verdade xógase diferente. Entón como que tes que volver a aprender a xogar, porque o ataque especial deste é, por exemplo, o da Ra Mago é como unha onda expansiva que bota os inimigos para atrás cando tes moitos en riba, pero outro ten outro ataque totalmente distinto que non che serve para o mesmo. Sí, está moi ben. E iso, saiu en Xbox o pasado 25 de marzo, se non lembro mal, tamén no Game Pass, así que eu xa probara a demo, gustaba moito, pero bueno, non dá tempo a probar todo e agora caeu nesta época. Así que se tedes no Game Pass ou tedes na calquera das outras plataformas, pois tamén recomendadísimo. Ten pintaza, artísticamente é chulísimo. Un 100. Sí, que un 100. Mecánicamente, para min estes son os do Street Rage 4 que teñen pillado ben o tema dos golpes, os de Warcraft, que xa veñan feito, creo que fixeron Streets of Fury, unha cousa así antes do Street Rage 4. A nivel mecánico, moi ben. Dito cal, vamos ao esteroposto número 6, estaba con 11 votos, con 14 puntos, perdón. Temos esta banda sonora que entra por aquí. Chef Kiss, que diría alguén que sabe inglés, John. De que estamos a falar? Street of Rage 1. O Street of Rage 1, que aínda que obxectivamente o 2 poda ser o mellor, para mí o Street of Rage 1 é o que ten un encanto que non me ten o 2. Quizá fale nostalgia, mas ten un encanto que non ten. É como, digamos, o arquetipo do que ten que ser un beat'em up en consola. Deixame antes de que valores, deixame poñer un pouco o contexto. Claro, este é o primeiro beat'em up así que fan desde Sega especificamente para contraatacar o que pasaba en Super Nintendo. Super Nintendo, que pasaba? Que Capcom iba a volcar o Final Fight, que era o arcade por referencia do ano 89, e iba a chegar a Super Nintendo. Entón, para contrarrestar, Sega pilla esta maniobra de facer o Street of Rage, que creo que acaba de aterralo no 2, porque o 2 a nivel gráfico se compite con Final Fight. Este é un poquinho máis, ves un poquinho máis ben, está aí entre os 8 e 16 bits casi. Home, non, nos 16. De feito ten versión para 8 bits, que tamén está moi ben, a versión de 8 bits. Sí. E a ti, o sea, porque creo ti que prefires este? Por que prefires? Cuestión emocional ou? Eu supoño que cuestión nostalgia. Este foi o primeiro que tiven con Mega Drive, tiña o mítico cartucho que viña con Mega Drive, que tiña 6 xogos. Tiña o Sonic e aparte, entre os outros xogos, tiña o Street of Rage. E este era o segundo xogo que máis me gustaba despois do Sonic. É un xogo moi fácil de coller, sen ter moita idea de xogar a videoxogos ou beat'em ups. É fácil de entender, ten uns controis fáceis, non ten moita cousa. Sempre me confundía e lle daba o botón A, que facía que viña a policía e mataba todos os inimigos que tiñan ao redor.
Entón sempre o facía ao principio sen querer e despois non tiña ese power up. Claro. E dicir que me gustou moito pasar este xogo, porque non é fácil. E a primeira vez que o pasei foi hai 7 anos, mima. En 2019 en Lisboa. Foi a primeira vez que o pasei. Nun bar Final en bo ou Lisboa. final malo? Cal é cal? Final de que acabou o xogo. Que me estás Sí, contando? digamos que cando chegas ao malo final faiche unha pregunta. Queres unirte a min? Sí, no. Agora non lembro, se dis que sí, xa está. Claro. Se ganas xa está, pasáchelo, eres o novo malo. E se non, tes que volver a fase 6 e volver a subir ao ascensor. O que non tes que facer é se está xogando en cooperativo, que foi como pasei, e un di que sí e outro di que non, tens que matarlos entre vos. Qué guai. Que guai. Está ben pensado. O que adoro, agora que estamos vendo que as máis, a arma que máis adoro deste xogo que podes coller do chan é o tubo ese longo, que das unhas hostias que son boom, é genial. E música de Yuzo Koshiro, que viña xa de facer o Return de Shinobi, que creo que era o primeiro xogo no que aparecía o nome do compositor aí nos créditos, aparecía copyright Sega, copyright Yuzo Koshiro, o sea que era unha maneira de que nos créditos ponche da música adiante. Shinobi, que técnicamente tamén é beat'em up. Beat'em ups, sí. Aí pasa que ten aí un pouco punto shooter, porque como é moito golpe a distancia, lanzando os shurikens esto. Pero bueno, en principio sí. Shinobi botouse varias veces. O que pasa é que botouse Shinobi sin xenérico, aí ti botaches concretamente o Return e demais. O Revenge. Sí, posto número 5 con 14 puntos Street for Rage. Vamos polo posto número 4. Pois vamos en orden cronolóxico. Street for Rage 2 este temazo. Isto foi sintonía de programas de Radio Quack, Ángela, así te digo. Sí. Isto caeu. Street for Rage 2 non sei se queres dar de ti ou doulle eu. Dalle. Este foi, para min, foi meu primeiro beat'em up que tiven na casa, así que tiña xogado alguna cousiña antes, o do Simpson, non sei se algún máis tal. Eu este lembro que foi tamén aniversario, creo que cando foi cumplín 7 anos creo que cumplía. E lembro de pasalo co meu curmán de pequeno e demais. Eso, o modo multixor que di Ángela tamén neste caso ten ben. Street for Rage 2 pois é que é clásica secuela de máis e mellor neste caso, porque mellora cousiñas como a parte gráfica, que pasamos dun sprites que eran máis pequeniños a un detalle que diste, vale, estamos competindo xa con cosas de recreativa, e mantendo ese espírito de musicote, estamos loitando na noite. Nos dous pasa, tanto no 1 como no 2, incluso no 4, o 3 xa é unha cousa rara, pero que ten esa cousa que empezas de noite e acaba a historia no amencer, xa cando derrotas. Entón ten narrativamente que ven un novo día, pero aparte ten ese momento torre para arriba. Entón mecánicamente, xogablemente son moi bons. Neste caso substituen o ataque da policía, de chamar a policía, a un ataque especial, que neste caso pois segunda personaxe pois un fai como unha especie de puño de lume, outro tipo de acrobacia e máis. Logo pois eso, un ataque novo que é o adiante puño, que bueno, eso non costaba vida, o especial sí. Funciona moi ben narrativamente sen palabras, porque vas vendo os distintos escenarios porque vas indo, vanche contando unha historia. Por un momento pillas un barco, chegas a unha illa, aí onde está a base secreta, hai unha factoría. Entón están moi ben escollidos os escenarios, que eu tamén é unha cousa que valeu dos beat'em ups que non comentamos antes, que cada fase tamén teña a súa personalidade e se mete algunhas cousiñas novas, pois algunhas trampas que hai polo medio, cando hai barrancos, o ascensor de turno, e algunhas cosas como cintas transportadoras que van dun nivel nunha velocidade ou outra. Entón é un xogo que está super ben equilibrado. Os bosses tamén son duriños un poquinho, pero bueno, neste caso tiña 5 niveis de dificultade, co cal podías partir do básico e ir para diante. E nada, eu creo que a nivel de banda sonora creo que aparecen cando ves tops de bandas sonoras de videoxogos en xeral, acabase colando o Street for Rage 2. En este caso está Yuzo Koshiro con Moto, bueno, como me acordo outro. Bueno, outro señor que andaba con el, que outro señor que anda con el metía un pouco máis ruido. Yuzo Koshiro máis melódico, outro un pouco máis de sons experimentais, que logo no Street for Rage 3, que é un bicho raro.
un pouquiño, que xa vos digo, non houve ningún voto para Street for Rage 3. Tivo un problema sobre todo aquí en Europa, que foi quen sufriu o tema dos Blockbuster. O Blockbuster, a cadena de vídeos alquiler. Porque un destos xogos, claro, nesa época se empezaban a poder alugar videoxogos para xogar na casa. Algúns xogos de Xapón, cando chegaban a Estados Unidos, subían a dificultade. Entón, claro, realmente, cando xogabas... o que facían era, pois se escolles normal, estás xogando realmente a versión difícil en xaponés. Se escolles difícil, estás xogando a moi difícil. Entón, claro, tiña unha dificultade super endiablada o 3. Logo ten unha cousa de música así un pouco rara e demais, pero bueno, o 2 o máis equilibrado destes de 18 bits. Dice que está disponible a camiseta das Rúas da Furia que leva o Iago posto na tenda do Recuncho Gamer. Sí, efectivamente. Máis cousas. Deixame ver que tiñan por aquí seleccionada. Aquí está. Vamos con unha adaptación do tema deste xogo. No posto número 3. Creo que la de xa sabe cal é. Que tire la de variante. É un musicote básico. Bueno, isto é un arranxo do tema de Double Dragon, posto número 3. Double Dragon o 1, entendemos que ninguén precisou. Eu xoguei un. Foi o meu salto do Kung Fu Master a este. Que xogaba na casa dun veciño, non me acordo moi ben de moito máis, pero claro, aquí xa gañamos profundidade. E tiñamos moitos máis movimentos, aparte de poder coller obxectos e estas cousas. E a verdade é que era toda unha experiencia xogar a isto, porque tiña música, tiña cooperativo, porque dai o Double Dragon, os protagonistas eran dous irmáns, había que rescatar a moza dun deles. Vamos a abusar do tema máis necesario. Estaba moi guai. Además, vexo que co Street for Rage como que comparten todos isto que os malos son bandas de xente moi chunga que parecen sacados de unha peli Mad Max, cousas así. Entón estaba guai. Que lle destacas así? Que xa chegou, para min foi pasar do Spartan a xogar con este e a verdade é que eso, tiñas a música, tiñas o ritmo que estaba moi guai, a variedade de movimentos e resultaba un xogo super divertido, super curioso. É o meu recordo así de, o sea, cando falas de beaten ups sempre, incluso antes que o do Kung Fu Master, venme este sempre a cabeza. Sí, é un dos primeiros. A mí, ese señor que acaba de sair aí, sí que coñezo. Ese, sí, coñezo, Tana, vive por aquí. Non. E logo, lembramos tamén, tivo, creo que dos poucos beateams de momento que tivo adaptación cinematográfica. Sí que tivo. Non me acordo ahora moi ben, pero sí que hubo unha peli nos Estados Unidos, tamén finais dos 80, principios dos 90, pode ser? Foi entre o Super Mario Bros. E Street Fighter 2. Que Johnny DiMaggio, creo que saía alguén así, ou non sei se ese nome, ou Ralph DiMaggio, non sei quen era. Alguén que non sabía quen era, pois enfadastes moito no podcast que fixemos fai no 6, no que estaba Paco Fox. En fin, pois bueno, un clásico neste caso, o Double Dragon, que está no posto número 3. Seguimos para o posto número 4. Podía poñer a que poño sempre, pero vamos poñer outra canción xa cando arranca, que me gusta ese máis. No posto número 2, Streets of Rage 4. O sea, ao final gallo por aquí o 4. Non sei quen máis por aquí xogou o 4. Non está de acordo, non quero falar de. Os Streets of Rage 1 e 2, na miña opinión, son mellores que o 4. E non digo o 4, eu entendo a nivel artístico, podo entendelo, e a nivel de como fino está, a nivel de mecánicas, combos e demais, o 4 é cousa tola. Ángela xogaches ti tamén. Sí, claro, non gustou moito, sí. Tampouco xoguei os outros daquela. Eu creo que a día de hoxe, claro, cando volves do 4 para os anteriores, claro, botas logo en falta movimentos do 4, porque sí que é bastante continuista co 2. De feito hai cousas do 3 que os botaban para atrás, como que puidesen correr as personaxes, se van a apuntar, pero aquí está moi ben.
neste caso, en vez de ser música tan melódica como era no 2, aquí xoga un pouco máis que se vai adaptando. Entón son como loops que van crecendo e medrando. Pasa que hai un momento que esta música que soa na fase do ascensor, que a min este momento estelar do show, que neste momento no que é un ascensor que aparte de primeiro tens que romper o cristal que o rodea para logo empezar a botalos por fora. Pero logo andas espando un poquinho máis. Para min de primeiras me costou un pouco entrar, pero logo sí que é mellor xogo no mecánico o carro que o 2. Sobre todo se lle metemos a expansión do Mr. X Nightmare, que meten unha especie de pre-Absolum, porque realmente o que fan aí con ese DLC no Street Fighter 4 é probas po Absolum, e que estou convencidísimo, porque logo xo cosas no Absolum, digo, si estas cosas son cosas que xa me ofrecían no modo así un pouco de supervivencia roguelike que había no carro. Iso que che quería preguntar, eu non teño DLC, paga pena o DLC? A min é un modo roguelite que está chulo, e nese caso tamén sumas unha banda sonora aí, que aí volve a entrar Ti López en acción. A banda sonora original aparte xogaba con Olivier de Rivière, pero logo fixeron unha cousa moi interesante, que é que nos xefes imitaban a compositores a facer banda sonora. Entón entra Yuzo Koshiro, entra outro que estaba con Yuzo Koshiro facendo, pero tamén entra Yoko Shimomura, a dos Street Fighter, por exemplo, que tamén fai a música de Shiva, e outra serie de artistas que, digamos que é interesante tamén a nivel plantexamento musical de, vale, temos unha persoa que se encarga das fases, pero logo temos como guest stars, igual que son os propios xefes, como estrelas imitadas para as partes finais. Entón, bueno, eu creo que é a actualización moi ben feita, e teño medo pánico de que vai a facer Sega co Street for Rage en 3D que anunciaron fai 3 anos, que oxalá recapaciten e que teñan a xente facendo unha cousa maravillosa, en fin. Bueno, veremos, porque non se soubo máis. Eu teño medo porque non hai moitas noticias do que está facendo Sega. A mí dame medo. No, deses xogos anunciados o único que saiu foi o Shinobi, tamén música de Ti López, que está xa abandonado Ti López aquí, e nada, a ver que sai en breves. Isto era o posto número 2 con 18 votos. Claro, aquí cambiamos un pouco de orde. Bueno, empate entre Double Dragon e Street for Rage 4, que aquí, efectivamente, creo que tivo algún voto máis o Double Dragon, podemos mover un poquito. Bueno, empate técnico de Double Dragon e Street for Rage 4. Isto logo xa o pariña, que copiei e peguei e desordenouseme aquí os empates. En o posto número 1 con 6 puntos de vantaxe, con 24, o sea, sobre os 18 detrás. Sabedes cal pode ser? Bueno, vos tedes a escaleta. Perdón, sí, bueno, pois no xente, pausade o vídeo, comentade. E agora non pensei que fose estar tan arriba. Estou a falar do Cadillac and Dinosaurs. Estamos falando de, salvo emulación, Lost Media. Cadillac and Dinosaurs e Capcom facendo o Final Fight, pero un pouco mellor, en este caso un 23% mellor, porque ten dinosaurios. Entón, bueno, pois, o sea, quero dicir que aínda que non votase por este xogo estaba engañado, o sea, que non me sinto culpable. Está dotado nunha serie, perdón, nunha banda deseñada, da que tamén houve unha serie de animación basado no cómic Cadillac and Dinosaurs, efectivamente, que de feito, agora que dis que o xogo é Los Media porque non se pode xogar, existiu dobraxe galega. Esa serie Cadillac and Dinosaurs foi emitida na galega, e tamén é Los Media esa dobraxe porque non está en ningún sitio salvo nos arquivos da TVG que teñen ali nun soto collendo o humilde. Pois, non sei se máis xogo este. Estou aquí. Non. Joder, que está era arcade, que non te mataban a primeira cambio, só hasta que chegas ao cuarto boss, que agora poñerei unha imaxe do suxeito en cuestión. Era dos poucos que se atrevía a ter tamén armas de fogo para disparar, pero tamén con balas limitadas, e cando acababas, pois lanzábala e xa se acabou. E ten esta estética moi cómic, porque os golpes teñen onomatopeas un pouco como pasaba ca serie de Batman dos 70 e demais. Ten dinosaurios, xa dixen, non? E os distintos ambientes están
os distintos ambientes están bastante curriños. E había unha mecánica que se repite en varias fases que creo que vamos a ver en breve, que, claro, os dinosaurios podían ser ou hostiles contra ti ou colegas. Entón, se tiñan un atón verde era que eran ofensivos, pero se alguén lles golpeaba mal, non golpedes dinosaurios, non o fagades, volvense laranxas e entón xa podían atacar, creo que a Tokiski. Igual que está durando aquí un velociraptor ou demais, pois tamén pois esos tiranosaurios, triceratops e cousas varias. Creo que son 8 fases, e Capcom co libro de estilo ben mallado todo iso. 4 personaxes tamén con distintos movimentos, temos tamén ten botón para correr e demais, entón mobilidade tamén me recorda un pouco a Street for Rage, o sea, usted dos que lle din así bastante en esas recreativas. Creo que cheguei a pasar con 2 monedas porque o da fase 4 xa os digo, vou aquí, espera que lle vou a cuspir. Bueno, no, tiña unha fase de conducción tamén, que me lembro que tamén por lo medio cun Cadillac, obviamente. Aquí está o miserable. Vale, este sabe o truco, que era deixar que entre. Cada vez que entra lle dá unha zancadilla, vale. Moi ben. Pero este era odioso realmente, Slice. Non sei, moi bo show tamén, moi potentes os golpes, o impacto sentíase moi ben. Cal é o problema? Por que los media? Porque Cadillac ten a palabra Cadillac, entón, como calquera cousa que ten marcas por aquí, é un cristo volver a traelos se non pasas por caixa. Como pasa con música do Crazy Taxi, como pasa cos Ferraris que saen no Outrun, por exemplo, no Outrun 2, pois xa non, ese non se volve a reeditar. Ou Daytona, incluso, que Daytona tamén ten. Efectivamente, pero bueno, é que, digo, ese chamades, cambiade o sprite do Cadillac e demais. Bueno, pero non coches e dinosaurios. Coches e dinosaurios, xa está. Nunca me veredes en modo máis heterobásico a min, en serio, que non vai pasar. Hyundai Konas e dinosaurios. Bueno, efectivamente. Pero iso, pois, creo que este teñano normalmente no movie, tamén por se queres vivir a experiencia original. Creo que non me lembro se estivo no Pixel a Feira, eu non lembro nada dese evento, pero bueno, creo que sí. Creo que había no Pixel a Feira, había versión para 2, e ainda que está pensado para 3, que eu aquí teño visto en salas para 3 esa recreativa. Pois isto que votou máis xente con máis que me sorprende, ninguén votou polo Comic Zone. Comic Zone non houve votos, non? Xa, sorpréndeme, ni sequera eu votei polo Comic Zone. Eu creo que tamén pasa un pouco cando son en 2D, pasa un poquinho eso. Non sei se queredes algún que votades máis en falta. Comic Zone non se votou. Non sei se queredes que revise algún máis dos que houbo. A ver, algún por aí que chame atención. Por exemplo, estaba o Golden Axe, por aí andaba por aí, o Vigilante, o Renegade, Dragon's Crown, que de Play 3, que é interesante, que son dos mesmos do Dean Sphere, que tamén está ben. Falando de licencias que houve por aí, o Asterix, tamén se acordou alguna xente por aí del. Un que é dos de 3D, que creo que ten falado aquí unha vez, que o Die Hard Arcade, que se houbo, non sei se máis, na estación de tren na Coruña, houbo no bar da estación de tren na Coruña, estivo aí aparcado principios do 2000, eu creo, bastante tempo. E houve unha persoa que mencionou Tekken 6, claro, porque ten un modo este Tekken Force, que era un beat'em up realmente dentro dos modos de show do Tekken 6, meteu aí, digo, bueno, pues vai, pa diante. En fin, máis cousiñas por aí. Final Fight tamén se botou o 3 ou algo máis, bueno, algún Yakuza máis, Sifu, Shinobi, Scott Pilgrim vs. The World estaban aí preto de entrar tamén. Que fai Blanca delgadiño aí no Cadillac? É Capcom. No, Capcom, efectivamente. Eu sempre chamaba Blanca a ese señor. Sí, tiña movimentos parecidos, sí. Pero bueno, reciclar o de copy-paste non era... Claro, Capcom nesta época pensaba que iba a ritmo de 3 beat'em ups por ano. O sea, que o copy-paste en Capcom é interesante porque eu estou vendo... claro, estos enemigos tamén saían logo en Punisher, que se tedes o Arcade Stadium bueno, o repertorio de arcades, se xogades varios dicides, pero este enemigo con esta pose xa o vi, non? Pero en fin, tamén pasa no Absolute que vin patróns do Street for Rage 4, a mí non me enganaron. Eu vi xefes que facían o mismo. A mí sí que me enganaron. Bueno, non sei se queremos facemos unha lista rápida, John, para pechar por ver as diferencias regionais da nosa lista con outra do outro punto do mundo. Eu teño preparada. Vamos a mañana, rapidinho.
Veña. Lista de franquías, franquías de beatemaps con maior número de vendas por unidades vendidas, non por diñeiro recadado, senón por unidades vendidas. E dentro do concepto beatemap vai incluído hack and slash e van incluídos tamén os Musou, como o Musou do Pobo Galego. Entón, top 10 franquías de beatemap máis vendidas. Veña, vou empezar eu. Street of Rage. Street of Rage está no número 6. Veña, non sei facer números con máis por algún motivo. Vale, nada, isto... Correcto. Ángela. Vale, pois as tartarugas mutantes. Teenage Mutant Ninja Turtles no número 4. Tasty. Con 30 millóns vendidos. Street of Rage, 16 millóns. God of War. God of War está no número 3 con 30 Tasty. millóns. Vamos rápido, veña. Devil May Cry. Devil May Cry está no número 2 con 38 Tasty. millóns. Puxa que sin ideas. Porque aqueles Assassin's Creed que houbo que eran así como en dúas dimensións contan como isto? Podo dicir Assassin's Creed? Assassin's Creed non está. No. Pensade nos que falamos hoxe. Pois franquía, pero que sea un franquía. Pensa nun do que falases tú, Lara, por exemplo, Pois hoxe. Double Dragon, por exemplo. O Double Dragon, correcto, está no número Tasty. 8. Wow, número me 8 Double tanto, Dragon. mi madriña. Bueno decir porque por vendas creo que sí, pero igual nesta lista non. Os Yakuza. Yakuza, no. Igual non os Non meto está. na lista, que tamén é posible. Pero por vendas seguro que estarían aí. Aquí non, nesta lista que estou mirando non aparece. No, é perfectamente comprensible. Vale, faltanos o número 10, o número 9, o número 7 e o número 1. E o 1. Vale, o 1 hei de dicir que é unha franquía que é moi variada. Porque ten xogos de moitas franquías diferentes que entran dentro deste concepto. E teñen en común a segunda parte do nome. Que? É complicado, pero é unha... Dentro desta franquía entran xogos que son de franquías de Nintendo, por exemplo. Collen personaxes de Nintendo e é... Con eses personaxes de Nintendo fan un xogo que pertence a esta franquía. É unha lista que se chama Beaten Ups / Brawler, porque entón sí que xa sei que Non, Vale, pero... Non, pero... Vamos probar. sería... No, creo que tocaba a Ángela. No, pero dalle. Dalle, O sea, estás refirindo aos Smash Bros. Non. Vale. É que como teñen algúns que son máis beaten up en algunha zona. Non, pero igual é unha franquía que ten xogos para moitas consolas diferentes e que nalgún caso para consolas de Nintendo teñen o que é con personaxes dunha franquía o que é con personaxes de outra franquía. Quedou tola, Estou perdidísimo. Quedou tola. Son non sei 210 e pico millóns os que vendeu. Non sei, aquí, é que aquí xunta todo. É franquía Lego. Non. Vale. Non, vale. Os xogos teñen en común a segunda palabra. Entón, hai algúns que son con personaxes de Zelda. Entón outros que son con personaxes do Fire Emblem. Pero que será isto? É que o de Zelda só me saben os Musou, pero non sei como se chaman. Son os Musou de Zelda, pero vale, que como se chaman? Hyrule Warriors. Warriors, vale. Está Warriors dentro das Dynasty Warriors, esto. Non efectivamente, sí. Vale. Dynasty Warriors, Hyrule Warriors, Vale. Fire Emblem Warriors, todos esos son considerados a mesma franquía porque están feitos pola mesma xente e tal. Eu separaría os Dynasty Warriors dos outros, pero vale, sí, non é culpa túa. Nesta lista está todo xunto. Vale, o número 1 con 70 millóns de unidades vendidas. Temos o 1, o 2, o 3, o 4, o 6, o 7. Non, perdón, o 6, o 8. Queda o Vale. 7, 9 10. 7, 9, 10 e o 5. O 5, un 5 é un xogo de Xbox Live Arcade.
que foi famoso no seu momento, estética así moi xogos de Flash. Que eu non sabía que era un beat'em up, pero por lo visto sí que o é. Xogo indie, penso que é. Vou probar outro, porque ese non chego. Beautiful Joe? Non Vale. está Beautiful Joe. E o Simpson? O Simpsons tampouco está. Entón, Tartarugas que o Cadillac Ninja. sei dinosaurios Tampouco está. Ese non hai vendas tal. E o de Flash me despistadísimo. A min lembrame Flash estética do... No, bueno, me refiero aos xogos en concreto. Que así como tus castelos... Ah, sí, o Castle Crashers. Castle Crashes, efectivamente, número 5, Castle Crashes. É unha vida de viñerías. Básicamente porque mirei outro día se estaba no Game Pass para dar unha prova porque poñían ben en algún sitio, sí. Non o xoguei. Vale? E entón, faltanos o 7, o 9 e o 10. Vale, o 7 Sí. non é un dos que votou a xente no episodio de hoxe, pero é moi semellante a un dos que votou a xente. Dino Crisis. Non. Non, porque é un shooter. No número 13, fora desta lista, hai un que votaron, que eu tamén votei, pero que votei un en particular e outra xente votou a Vale, franquía. os Ninja Gaiden xa está, Vale. É moi complicado chegar aí, vale. Joder. Número Que 7, maneira máis, que maneira máis non pista. Ninja Gaiden era, non? Sí, número, claro. Xa de mo digo, o 9 no número 13, por certo. Sí, sí. Xa Vale. vexo. No número 10, ella me bate como haciendo. Gasolina. Ah, mayonesa. esa. Mayonesa. Devil May Cry. Bayonetta. Non. Bayonetta. Bayonetta. Ella me bate como haciendo bayoneta. Eu pensando no May de Devil May. Ya xa o dixéramos. O sea. Si, Devil May Cry xa saiu, sí. Sí, é o número dos. Bueno, con 3 xogos ten mérito. Sí. Bueno, si for Rage con 4 ten máis, vale, está ben. Bayonetta ten 7 millóns e medio. E está no posto número 10. E no posto número 9 hai un xogo de PlayStation 2 que eu particularmente non coñezo, pero seguro... Estou facendo ruido co ordenador, perdón. Non vai ser Pero o máximo. seguro que alguén de vos coñece. Ten un nome xaponés. É de PlayStation 2. E non é o Yakuza. De Capcom. Capcom. Unha serie de videoxogos xogo. programado e Sí, distribuído por Capcom. Lara, que está esperando que saia este ano un novo. Que estos O no. planes son un novo. Non A serie emprega figuras históricas nipoas, pero contando sus historias incorporando elementos sobrenaturais. Tamén algunha francesa pode ser, creo. No 3. Son Imusha. O Nimusha, non posto número 9, efectivamente. En serio. En serio. Tanto chegaron a vender. Venderon 9 millóns entre todos os Onimusha. E ahora, finais de ano creo que sai o novo ou por aí. Bueno, pois aí está a lista que logo xa aquí no TikTok queda todo mañao. Moi ben, todo magro. Veña, vamos a poñer a música de despedida, que estou xa que me viteraron a pa min en riba e xa tamén. Veña, ala, vamos para aí, música de despedida. Xa está, veña, estaba aquí facendo enganche para a semana que ven. Hasta aquí o programa de hoxe. A semana que ven falaremos de libros. Sirva de enganche o libro que comentaba antes, o Go Straight, que é o tema da primeira canción de Steve Rage 2, só así. Pois eso, para a semana que ven falaremos de libros no Recuncho Gamer Podcast, como cada época de abril, pero se me olvidou do libro, pois San Jordi, pois o San Xurxo. Se acaba de ter aquí un glitch na pantalla. Sí, eso, presentamos o PowerPoint de Lara, que é o mellor dese capítulo sempre. E a súa explicación, non só o PowerPoint. Nada, agradecervos unha semana máis Ángela, Lara, John, que andes por aquí polo Recuncho. Ánimo co quedado Absolum. Lara, ven ao clube. John ti tamén, pero non mostras interés de primeira. Eu estou co Pokémon Champions a topísimo.
Xa empezou iso. Bueno, xa non lo contas no dito isto cando toque. Sí. Nada máis, @recunchogamer para seguir máis das cosas que facemos en redes sociais. E tamén temos un patreon.com/recunchogamer donde podes tamén botarnos unha man a pagar aquí as luces e un poquinho todo. E tamén a votar os próximos programas que fagamos, como foi o caso deste especial de Beaten Ups. Lembrades, se de Patreon, porque senón So despatre off. Sí, non sei facer os pasos. A próxima vez de completarlo ti todo. Veña, ata a próxima semana. Máis cousas. Esta semana tamén faremos un pouco da Atlantic Games Conference en Carballo, que estivemos ali. Haberá vídeos tamén na canal de YouTube e en recunchogamer.com. Ahora sí, veña. Adeus, chao. Saudiña.